Tras esgotar a vía política con interpelacións en pleno e a presentación de diversos escritos, Suma Ribeira presentaba o pasado 5 de abril unha denuncia polas presuntas irregularidades cometidas na contratación dunha asistencia técnica para o Departamento de Urbanismo na modalidade de contrato menor. É un contrato menor, como dixen antes, que era por menos de 15.000 euros, cunha duración máxima dun ano, sen posibilidade de prórroga. E esta contratación que se realizou está precedida de 2 informes con reparos da Secretaría de 2 do 10 do 2020 e de intervención de 15 do 10 do 2020 respectivamente, nos que por requerimiento do propio alcalde, porque lle pide información xurídica con respecto a eso, o secretario, por exemplo, informa da ilegalidade de contratar mediante un contrato de servicios, funcións ou necesidades que son permanentes no tempo e que ademais poden implicar o exercicio de potestade de autoridade. A pesar deses reparos de Secretaría e Intervención, o contrato formalizábase en 2020, comezando o arquitecto a prestar servizo no Concello en novembro dese mesmo ano. Servizo que continúa na actualidade polo que percibe 1.500 euros mensuais. O arquitecto técnico externo contratado comezou a prestar servizos no mes de novembro de 2020, acudindo periódicamente ás instalacións municipais para realizar os informes técnicos, os traballos que o señor Ruiz Rivas directa ou indirectamente lle ian comentando, e entre eles outros relacionados ca legalidade urbanístico, e temos constancia de que recibiu a personas, que a veces os recibía este, outras veces outro aparellador, que o aparellador que digamos, o aparellador funcionario contratado adecuadamente por parte deste Concello, formando parte da plantilla. Ben, unha vez que se facturou a totalidade dos 15.000 euros no mes de agosto, sería o mes de agosto de 2021, entre agosto e setembro de 2021, dito contratista continuou xirando facturas, contratista do que estamos falando, o arquitecto técnico, xirando facturas con carácter mensual polo importe indicado de 1.500 euros, polo mesmo concepto referidos a cada mes transcorrido. Vencido o prazo anual máximo dun ano, o alcalde continuou encargando a realización do mesmo traballo e o contratista continuou percibindo con dito carácter mensual o importe de 1.500 euros, situación que continúa na actualidade. O xulgado notificaba este venres a apertura de dilixencias, pasando a figurar tanto o alcalde como o arquitecto en calidade de investigados. Pola súa banda, o rexedor defendeu a legalidade da contratación que se realizou co fin de garantir o funcionamento do Departamento de Urbanismo ante a carencia de persoal. Afirma, ademais, Manuel Ruiz sentirse moi doído no persoal ante a primeira querela a que debe facer fronte tras 36 anos en política. Moi doído no personal, non? Despois de 36 anos en política, que precisamente un grupo que se va deixado que é a Corporación Municipal en período electoral, pois presente a primeira querella que me enfrento, lóxicamente moi doído. E sobre todo doído porque, en todo caso, a contratación a que fai referencia era por facilitar un grave problema que tiña o Concello, que se encontraba sin técnicos de urbanismo, que se encontra nunha situación que o que son as comunicacións previas deben informarse en 15 días ou ben teñen un aspecto positivo e, polo tanto, sí ou sí nos requería a ciudadanía, nos requerían os profesionales, pois contar con un profesional. Polo tanto, fixemos o que a lei permite, que é unha asistencia técnica. Ruiz defende a legalidade do procedemento ao terse realizado como contratación menor e indicou que finalizará no momento en que se incorpore o arquitecto técnico con praza no Concello. Aínda así entende que se os responsables de Suma Ribeira detectaron irregularidades administrativas, deberían ter acudido á vía administrativa e non penal. E o que están falando é que un contrato administrativo pois non se fixo, digamos, seguindo algún tipo de requisito legal, cousa que eu nego, o normal é que se fora pola parte administrativa, é dicir, por un contencioso. Cando se vai polo penal, lóxicamente, están buscando unha sanción para este alcalde que en época electoral, cando despois de 36 anos, en momentos que nin tuvemos plan xeral, que se daban licencias conforme a planeamientos que habían sido, digamos, recurridos ante o Tribunal Superior de Galicia e nunca hubo a máis mínima mancha nin queixa, que veña ahora, a verdad, pois lle fai sospeitar a un de un partido político que ademais se vai, pois parece que quer a súa morte política deixar algún cadáver máis, cousa que xa lle digo que non vai a ocurrir porque fixen todo dentro da legalidade e, sobre todo, sempre atendendo ao interés máximo do Concello, que era poder dar licencias e atender aos ciudadanos.